Ola, que tal, señoras e señores? Benvidas e benvidas a este espazo informativo da Televisión Municipal no que lles imos dar conta da actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. Hoxe é venres 14 de marzo e comezamos contándolles esa visita do alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, á industria pontesa Allied Steel. O alcalde das Pontes e Edil de Industria visitaron a pasada semana as instalacións da multinacional norteamericana Steel Red no polígono de Penapurreira. Valentín González Formoso e Ana Pena contaron coa acompañada delegada territorial de Ferrol da Xunta de Galicia, Martina Aneiros, xa que esta factoría vende facerse cunha achega de 11.750 euros no marco do programa de axudas a proxectos de investimento empresarial do Instituto Galego de Promoción Económica. Durante a visita ao primeiro edil deu conta do importante proceso de robotización que se vende aplicar nestas instalacións e que supuxo unha inversión de 12 millóns de euros. Hoxe visitamos a empresa norteamericana Allied Steel, unha empresa que leva implantada nas Pontes 4 anos, que ten xa máis de 100 traballadores e traballadoras na súa plantilla, e hoxe acompañábamos a delegada territorial da Xunta de Galicia para comprobar a robotización da planta que conleva unha inversión de 12 millóns de euros por parte da empresa e que conleva tamén unha subvención de 1 millón de euros por parte da Xunta de Galicia, non? A verdade é que ten unha carga de traballo espectacular, a súa previsión é de crecemento e, sobre todo, concretan con inversións, como digo, millonarias. Cando falamos de 12 millóns en robotización, eles definían a planta como a planta máis robotizada e moderna que hai agora mesmo en Europa, non? E, por tanto, é un motivo de orgullo para os ponteses e pontesas. Da man desta importante inversión, Steel Red sufragou a posta en marcha dun centro de corte e trade de chapa, unha liña de pintura automática e unha máquina de corte por plasma con biselado automático, que tamén alugan a terceiras empresas, o que, tal e como tamén subliñou o primeiro edil, fan desta factoría a máis robotizada e moderna que hai agora mesmo en Europa dentro do seu sector. E o Concello das Pontes vende anunciar nos pasados días unha candidatura conxunta xunto con outros 4 concellos galegos para optar a unha liña de axudas do Ministerio para a Transición Ecolóxica para a digitalización do ciclo da auga. O Concello das Pontes xunto cos municipios de Valdoviño, Cee, Guitiriz e Gondomar veñen de formar unha candidatura conxunta para optar a terceira convocatoria de subvencións para proxectos de mellora e eficiencia do ciclo urbano da auga no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia e Digitalización do ciclo da auga dependente do Ministerio para a Transición Ecolóxica. Estas axudas están destinadas a financiar proxectos de digitalización do ciclo urbano da auga que abarquen abastecemento en alta, distribución, saneamento e depuración, co obxectivo claro de mellorar o coñecemento dos usos da auga, reducir as perdas, mellorar a eficiencia dos sistemas, optimizar o gasto enerxético, impulsar a transparencia e comunicación coa cidadanía e entes públicos e privados involucrados nas distintas fases do ciclo urbano da auga. Con respecto ao proxecto Pontés, segundo explicou o concelleiro Manuel Rodríguez, a proposta conta cun orzamento de máis de 2 millóns de euros e inclúe 3 liñas de actuación: a planificación do ciclo da auga, a implementación de accións de mellora da eficiencia e digitalización e a posta en marcha de sistemas de comunicación e información coas persoas usuarias finais. Tal e como subliñou o concelleiro de Medio Ambiente Pontés, deste xeito buscarase rexistrar a cantidade e calidade dos recursos da auga potable, monitorizar as variables asociadas a procesos de consumo enerxético e, por ende, optimizar o funcionamento de determinados procesos, reducindo a emisión de gases de efecto invernadoiro. A solicitude presentada por este colectivo de concellos ascende a 600.000 euros, que terán como destino elaborar plans integrais de xestión dos sistemas de saneamento, estudos para a diagnose do control e xestión de fugas estruturais, a posta en marcha de estudos hidroxeolóxicos para a mellora do coñecemento das augas subterráneas e a modelización cartográfica e numérica das redes e sistemas de abastecemento e saneamento de todo o ciclo urbano. Asemade, tamén se solicitará unha achega de 1,2 millóns de euros para a posta en marcha de actuacións centradas en infraestructuras de captación de augas, redes de distribución, entrega para o uso público, actuacións sobre os sistemas de saneamento e depuración, entre outros destinos, e unha última axuda de case 227.000 euros para desenvolver unha web coa que fomentar a comunicación digital coas persoas usuarias finais. E o Concello das Pontes dá un paso máis nas súas reivindicacións polas melloras dos servizos do Centro Médico do Concello, iniciando unha campaña de recollida de firmas coa colaboración das asociacións veciñais pontesas.
Se está en marcha a campaña de recollida de asinaturas coa que o Concello e entidades veciñais queren reclamar á Xunta de Galicia non só a posta en marcha do servicio de raios X no Centro de Saúde das Pontes, senón tamén que se cubran as súas prazas de pediatría. A iniciativa volta a mandar o mércores co reparto de peticións que os veciños e veciñas poden rubricar tanto no Rexistro Xeral do Concello como nas propias entidades de veciños. Deste xeito, preténdese exixir á Consellería de Sanidade que se instale no Centro de Saúde da Vila e de forma urxente o servicio de raios X, o que evitaría desplazamentos a concellos como Ortigueira, Pontedeume ou Ferrol para ter que facerse unha proba destas características e que precisamente se axunta a que se faga cargo dos gastos de implantación do servizo. Por outra banda, mediante esta recollida de asinaturas tamén se buscará que se dé cobertura total ás 2 prazas de pediatría que ten asignadas o Centro de Saúde das Pontes, xa que a día de hoxe o único médico que presta este servizo non é especialista nin presta consulta todos os días da semana, o que afecta a 1000 nenos e nenas da vila. Dende o Goberno local lembran que nestes últimos 2 anos se solicitou á Consellería de Sanidade un encontro para abordar estas cuestións sen recibir ningunha resposta pola súa parte. E que o executivo que dirixe Gonzalo Formoso entende que con esta falla de servizos o que se está é a privatizar a veciñanza de acceso universal e gratuito á sanidade, obrigando a veciños a ter que desplazarse a outros concellos ou a menores a acudir aos servizos hospitalarios de urxencias porque aquí non hai especialistas. E dentro desta campaña de movilización para exixir a mellora dos servizos de saúde no Centro Sanitario Pontés, o Concello reuníase tamén esta semana coa Asociación de Comerciantes Hostaleiros e Empresarios COEMPO. O Concello das Pontes continúa coa súa campaña de recollida de sinaturas para solicitarlle á Xunta de Galicia a implementación de forma urxente dun servizo de raios X e a mellora do servizo de pediatría do Centro de Saúde Pontés. A esta campaña, que se iniciaba esta semana coa colaboración das distintas asociacións veciñais do Concello, ven a sumarse a Asociación de Comerciantes Hostaleiros e Empresarios COEMPO tras a reunión mantida co alcalde das Pontes, Valentín González Formoso. Durante esta reunión acordouse facilitar á asociación folletos informativos e follas para a recollida de sinaturas, ademais de instalar o vindeiro sábado 15 de marzo unha carpa no entorno do mercado municipal na que se facilitará información a toda a veciñanza que se achegue, ademais de recoller sinaturas. Esta medida, que foi trasladada na tarde do pasado mércores aos asociados de COEMPO durante a celebración dunha asemblea de socios, foi aprobada por unanimidade. Sobre os obxectivos desta campaña de recollida de sinaturas, isto era o que dicía o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, durante unha entrevista mantida nos micrófonos de Radio Eume esta semana. Bueno, pois o que pretendemos con maior intensidade reivindicar ante a Consellería de Sanidade que as Pontes ten os mesmos dereitos, non máis, pero tampouco menos, que outras poboacións que, sendo menores en número de cartillas e usuarios, teñen catalogado e ofertado no seu catálogo de servizos médicos, por exemplo, o servizo de raios X, que é unha demanda na que nós estamos dispostos incluso a facer un esforzo e a adquirirnos o equipo necesario para contar co servizo, sempre cando a Xunta de Galicia este disposta a exercer a súa función e a responsabilizarse do mesmo, lóxicamente, para ofertar ese servizo á veciñanza. Ocorre en concellos limítrofes con as Pontes, que sendo menores teñen este servizo, e por tanto non entendemos esta decisión que lóxicamente discrimina claramente aos usuarios e usuarias de as Pontes, igual que a pediatría, un concello con máis de 1000 cartillas de 3 a 14 anos de rapaces e rapazas que moitas veces están sendo derivados xa non a un pediatra en fechas posteriores, sino que está sendo derivado a médicos xenerais de familia que en certas ocasións están derivando a estos rapaces e rapazas aos servizos de urxencia no Hospital de Ferrol. Por tanto, o deterioro do servizo de pediatría vai aumentando e, por tanto, ata aquí podemos admitir. Eu creo que temos que reivindicar, non calar, exixir a Consellería que, sendo conscientes das dificultades que poden ter para encontrar pediatras, non só nas Pontes, sino en toda Galicia, que sepan que a situación non pode ir a peor, que ten que frearse e que ten que intentar mellorarse na medida do posible. Deste xeito, o comercio e a hostelería ponteses veñen a sumarse de forma activa a esta campaña, poñendo a disposición dos clientes e persoas interesadas que se acheguen ata os establecementos asociados tanto os folletos informativos como as follas de recollida de sinaturas que tamén están dispoñibles no Rexistro Xeral do Concello e nas distintas asociacións veciñais do municipio.
En outra orde de cousas, falámoslles agora de infraestruturas, porque o Concello das Pontes vende a anunciar unha nova partida presupostaria que irá destinada á mellora da rúa Rego do Muiño. O Concello das Pontes vai destinar 308.900 euros ás obras de mellora da beirarrúa e os servizos na marxa esquerda da rúa Rego do Muiño nun tramo da rúa Areosa. Os traballos que se financiarán con cargo á Deputación da Coruña van incluir a renovación dos servizos urbanos de saneamento e alumeado e o cambio do pavimento por outro desolado de baldosas hidráulicas. Asemade, suprimiránse aqueles elementos e cambios de nivel que supoñen unha barreira no desplazamento das persoas con problemas de mobilidade e executarase un itinerario peonil accesible ampliando a beirarrúa existente. O proxecto tamén vai incluir a creación dun itinerario peonil seguro a carón do acceso ao local das Panaes na rúa Areosa, así como a execución dun paso de peóns nas proximidades. No tocante ás redes de servizos, procederás a separar as redes de pluviais e augas residuais, colocarás un alumeado tipo LED máis eficiente e novo mobiliario urbano, ademais da sinalización vertical e horizontal correspondente. E continuamos con a actualidade municipal porque esta semana celebrábase no Concello das Pontes a cerimonia de apertura dun novo curso da Universidade Sénior. Este mércores 12 de marzo ás 5 da tarde celebrábase no Centro Sociocomunitario das Pontes a inauguración da nova edición do Programa de Democratización do Coñecemento impulsado pola Universidade Sénior da Universidade da Coruña que está dirixido a persoas maiores de 50 anos das Pontes no que participan nesta edición 64 persoas. A Universidade Sénior da UDC, en colaboración co Concello das Pontes e co apoio da Xunta de Galicia, pon en marcha este programa de formación universitaria que se desenvolverá no Centro Sociocomunitario das Pontes. O acto de inauguración contou coa presenza da subdirectora da Universidade Sénior, Elena Arce Fariña, e da concelleira de Benestar Social, Igualdade e Educación, Tania Pardo. O programa desenvolverase entre os meses de marzo e abril e está estruturado en 3 módulos temáticos con sesións teóricas e prácticas impartidas por profesorado da Universidade da Coruña 2 días á semana. As áreas de coñecemento abordadas serán Humanidades e Ciencias Sociais, Ciencias da Terra e Tecnoloxía e Ciencias da Vida e da Saúde. O programa pecharase cunha xornada de visitas académicas e culturais na Coruña que culminará co acto de clausura e entrega de diplomas o vindeiro 24 de abril deste 2025. Con esta iniciativa, a Universidade Sénior reafirma o seu compromiso de achegar a formación universitaria ás persoas maiores de 50 anos da comarca pontesa, dando resposta ás súas inquedanzas e necesidades formativas, como ven facendo dende a súa primeira edición no 2018. E dende o Concello anunciaban esta semana a apertura do prazo de inscrición para participar nos campamentos de conciliación familiar e laboral do Concello das Pontes da próxima Semana Santa deste 2025. O Concello das Pontes abría este venres 14 de marzo o prazo de inscrición para participar nos campamentos urbanos de conciliación familiar de Semana Santa deste 2025. Unha proposta da Concellería de Igualdade que ten como obxectivo prioritario permitir ás familias do municipio conciliar a vida laboral, persoal e familiar durante as vacacións escolares de Semana Santa. Os campamentos dirixidos a nenas e nenos nados entre 2013 e 2021 desenvolveránse os días 14, 15, 16 e 21 de abril en horario de mañá de 9 a 2 e inclúen diferentes propostas de actividades lúdico-educativas orientadas a promover valores como o respecto mutuo, a tolerancia, a igualdade e a colaboración encamiñados a facilitar a convivencia entre os menores. Hai 30 prazas dispoñibles, sendo necesarias un mínimo de 10 inscricións para poder levar a cabo a actividade e a cota de inscrición é de 10 euros. As persoas interesadas en inscribir aos seus fillos e fillas nestes campamentos de conciliación familiar deben estar empadroados no Concello das Pontes, dándoselle prioridade ás familias con ingresos non superiores a 6,5 veces o IPREM 2025, límite que se incrementa nun 15% cando se trate de familias monoparentais ou familias numerosas. Para a xustificación destas situacións é preciso achegar a seguinte documentación: fotocopia do libro de familia, fotocopia do DNI das persoas solicitantes e menores, certificado de empadroamento da menor e solicitantes ou autorización para a comprobación destes datos no padrón municipal e declaración da renda do 2023 ou xustificante de non ter a obriga de facela.
Ademais, haberá que achegar certificados de empresa conforme se está traballando ou en período de vacacións e para as persoas autónomas entregarase fotocopia do último recibo de autónomos, certificado da entidade que imparte a formación no caso de estar asistindo a ela, declaración xurada de estar a traballar no servizo doméstico de ser o caso, así como outra documentación que se requira para xustificar diferentes situacións familiares. As solicitudes deberán presentarse no Rexistro Municipal do Concello con cita previa chamando aos números de teléfono 667 12 93 80 ou 667 12 93 89 ata o 4 de abril en horario de 8:30 a 1:30. Tamén poderá enviarse a inscrición e a documentación a través da sede electrónica municipal. Estamos no mes de marzo, o mes no que se celebra o Día Internacional da Muller e o Concello das Pontes aproveitaba para celebrar e conmemorar este día con actividades celebradas o pasado fin de semana. O colectivo feminista das Pontes sumouse o pasado sábado ás conmemoracións do Día Internacional da Muller e facío da man de diferentes actividades que arrancaron cunha concentración pública diante da Casa do Concello. Male o vento e frío, moitos foron os veciños e veciñas que arrouparon as integrantes da entidade pontesa e que aproveitaron a ocasión para dar lectura a un manifesto no que, entre outras medidas, reclamaron a fin da violencia obstétrica, un traballo digno para as mulleres con iguales salarios e cunha conciliación familiar real, ou o reforzo de departamentos como os centros de información á muller. Neste 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres Traballadoras, as mulleres galegas saímos ás rúas para reafirmar o poder transformador do feminismo popular e de clase. Celebramos máis dun século de loita feminista, recordando aquele histórico 8 de marzo de 1917, cando as mulleres revolucionarias rusas abriron camiño cara a acción colectiva fronte ao poder. E na Galiza, o marzo de 1918, en que as mulleres de Narón acenderon a chispa que prendeu en moitos concellos da Coruña coa revolta das Pedradas, contra os acaparadores que condenaban o pobo a pasar fame mentre se lucraba coa escaseza de alimentos. Hoxe, como entón, levantámonos contra un sistema que nos explota, nos silencia e nos condena á desigualdade. Vivimos nun momento de ofensiva do capital transnacional, que depreda os nosos territorios e destrúe os modos de vida tradicionais, esnaquizando a economía que sostén a vida de miles de mulleres. O patriarcado e o capitalismo aliñáronse para perpetuaren a nosa opresión, relegándonos a roles subalternos e negándonos dereitos básicos. Pero nós non o imos permitir. Organizadas e combativas, defendemos un feminismo anticapitalista, antipatriarcal e antirracista, que poñe a vida no centro. Neste 8 de marzo traemos as nosas 8 reivindicacións urxentes para transformar a vida das mulleres. 1. Reivindicamos un traballo digno, con salarios dignos en centros de traballo libres de violencia, cunha xornada laboral que nos permita conciliar e termos vida, cunha remuneración igualitaria, con protección para as nosas vidas e con adaptación de medios con perspectiva de xénero, que sexa compatível coas discapacidades, coas maternidades, coa lactación, etc. 2. Reivindicamos un sistema público de coidados que atenda en todas as etapas da vida, escolas infantís, atención á dependencia e coidados na vellez, tanto no fogar como en centros públicos. Demandamos retribucións e condicións de traballo dignas para as traballadoras do fogar. Demandamos tamén que o tempo destinado ao coidado familiar sexa retribuído, teña cotización e acceso ás prestacións sociais. 3. Reivindicamos o acceso universal a unha vivenda digna. Demandamos a creación dun banco galego de vivenda social, cuxo reparto responda a criterios obxectivos e con perspectiva de xénero. Demandamos tamén unha rede habitacional de urxencia para as mulleres vítimas de violencia machista. Reivindicamos un servicio galego de saúde que atenda as necesidades do conxunto da poboación en todo o territorio e que garanta a prevención e atención á saúde física e mental das mulleres e as nenas, con especial atención aos dereitos reprodutivos e a eliminación da violencia obstétrica. 5. Demandamos o reforzo dos centros de información ás mulleres, a rede galega de acollemento e o aumento dos recursos para acceso á vivenda das mulleres en situación de violencia, a atención psicolóxica integral na atención primaria e reverter a privatización dos centros de crise 24 horas
para vítimas de violencia sexual que o PP puxo en mans de multinacionais. 6. Reivindicamos a regularización de todas as persoas migrantes e demandamos a derrogación inmediata da Lei de Estranxería e das políticas de fronteiras criminais da Unión Europea. 7. Aspiramos a construir un novo paradigma de sustentabilidade da vida, cunha xestión pública da auga e a enerxía e unha transición enerxética xusta, social e ambientalmente. Exiximos a paralización dos proxectos extractivistas e de industriais de enclave na Galiza que atentan contra o noso territorio e a vida das mulleres, nomeadamente o proxecto de Altri, a mina de Touro e o cese de actividade de outros proxectos altamente contaminantes e devastadores como a pasteira Ence. Polo contrario, defendemos un desenvolvemento económico baseado na transformación das nosas materias primas, complementario e armónico coa produción agrícola, gandeira e mariñeira, que propicie emprego de calidade para que as mozas do noso país non teña que emigrar. 8. Demandamos o cumprimento da Lei Integral contra a Violencia Machista e a transversabilidade do feminismo en todas as políticas que se desenvolvan, en todos os niveis institucionais. Exiximos unha resposta social contundente fronte aos discursos de odio e reaccionarios que normalizan a violencia. As mulleres galegas somos herdeiras dunha longa tradición de loita. Desde as revoltas populares do século XX ata as movilizacións masivas dos últimos anos, demostramos que a nosa forza colectiva é imparable. Hoxe, fronte á ofensiva do capital e do patriarcado, levantámonos para reivindicar transformacións reais que camiñen cara á superación do marco capitalista actual. Non nos conformamos con eslogans baleiros, campañas baleiras de contido ou falsas promesas. Queremos emprego digno, coidados públicos, vivenda accesível, sanidade universal e unha vida libre de violencias. Queremos unha Galiza onde as mulleres poidamos ser libres. Este 8 de marzo e todos os días do ano seguiremos en marcha até que todas sexamos libres. Tras desta primeira convocatoria do día, as actividades se trasladaban ata o Sarún. Alí a propia dirección do colectivo feminista puxo en marcha unha xornada que abriron dando conta das actividades desenvolvidas neste último ano pola asociación. O seu remate cedíase a palabra a un grupo de mulleres migrantes residentes nas Pontes que presentaron a súa situación persoal ante as existentes, dando conta dos principais problemas que se atoparon ao chegar ás Pontes, xa non só como estranxeiras, senón tamén como mulleres. O día pechouse dun xeito máis lúdico, con música no propio local hostaleiro e cun ambiente máis de festa entre todas as participantes nesta cita que compartiron petiscos e diversión, ademais dunha reivindicación xa tradicional nesta data, como é a posta en marcha de políticas efectivas para que a igualdade entre eles e elas sexa unha realidade en un obxectivo polo que loitar ano tras ano. Pero non rematan aquí as actividades propostas polo Concello das Pontes para conmemorar o Día Internacional da Muller, xa que ao longo desta semana houbo diversas actividades centradas no público escolar e rematarán esta fin de semana cunha charla coloquio. Continúa a programación de actividades organizadas polo Concello das Pontes para conmemorar o Día Internacional da Muller. Entre as actividades programadas destacan as destinadas ao alumnado dos centros educativos do Concello das Pontes. Así, o pasado mércores 12 de marzo, os alumnos e alumnas de primeiro e segundo de educación primaria asistiron ás 12 da mañá no Salón de Actos da Casa do Peso á obra Elas pintan moito a cargo da compañía Migallas Teatro, unha sesión de contos e música en directo baseada na obra de diferentes pintoras e nos elementos que as inspiraron. Sen o permiso do seu marido, non pode levar esa cadela para casa. Pero a que quere ter a cadeliña son Os que mandamos na casa somos os homes. Somos os que levamos os pantalóns e os que decidimos todo. Bueno, hai que decir que hai máis de 50 anos daquela que mandaban eran os maridos. Os homes eran os que mandaban. E claro, agora xa non. Agora falarse as cosas e decidense en parella ou como sea, se traen ou non traen un can para casa. Pero hai algúns homes, hoxe en día, que pensan como aqueles. Cuidado con eses, cuidado con eses. Pero nós estamos a contar a historia. Marido, Xulia Minguillón foi andando para a súa casa, pensando en todo aquelo, cando chegou a día que pois o seu marido que estaba lendo o periódico, por o que se ve, lendo o periódico.
Cariño. Sí, querida. Mira, estaba pensando se presentarme ou non presentarme ao concurso nacional de Belas Artes. Podes te presentar, non che van dar nin as gracias. Home, gracias polos ánimos. Hai que decir que hai máis de 50 anos. Os maridos tampouco eran moito de animar as mulleres a presentarse a nada que fora estar fora da casa. Querían que estivese na casa limpando, fregando e acabou. E criando os nenos. Xa o venres 14 de marzo, o alumnado de terceiro a sexto de Educación Primaria puido gozar no Auditorio Municipal Cinealobi do espectáculo Igualdade onde estás, da Maga Fani, unha proposta escénica chea de maxia e moito humor que tentaba expoñer non só as desigualdades cotiás e históricas, senón tamén a importancia de erradicalas traballando nos eidos da educación e da cultura. Benvidas e benvidos a este espectáculo chamado Igualdade. Onde estás? Esta é a historia dunha heroína. Definición de heroína: personaxe ou ser semidéusica por ser filla de un deus ou deusa e unha persoa mortal. Ou ben, segunda definición, persoa cunha valor e unha coraxe extraordinaria en épocas moi difíciles da historia. A nosa protagonista, heroína, nació no 8 de marzo de 1975, casualmente o mesmo día e o mesmo ano en que a ONU proclama un día defendendo a muller. E ben, rapazada, cantos anos tiveron que pasar para que a ONU, o mundo inteiro, admitira que as mulleres tiñamos os mesmos dereitos que os homes? Os actos programados polo Concello das Pontes para a conmemoración do Día Internacional da Muller rematarán cunha charla coloquio con mulleres profesionais da música de distintas xeracións e enfoques artísticos que leva por título En clave de muller, que se celebrará o vindeiro 15 de marzo ás 12 da mañá no Salón de Actos da Casa do Peso, moderada pola xornalista dos Servizos Informativos do Concello das Pontes, Érica Cabeiro. Ademais, ata o 31 de marzo permanece aberta ao público na Casa da Mina a exposición fotográfica Living la vida madre. Trátase dunha exposición fotográfica creada por Mil Ollos Producen e pertencente á Recicladora Cultural, que nace do libro homónico e pretende transmitir a necesidade de falar sobre a experiencia da maternidade e como encaixa na vida das mulleres reais. Se mirei cara ao ceo para buscar esa estrela que soñei, pero estaba tan escuro que non a puiden atopar. Senteime na tua cadeira chea de recordos que esmaguei sen querer, dun pasado noutro tempo que ao teu lado eu vivía sen pensar en máis. Moitas oportunidades tiven sempre cada día eu sen decatarme. Aquela maldita noite sen falar fuxiches lonxe eu. E tamén a pasada fin de semana varias asociacións veciñais aproveitaban para celebrar o remate do Entroido da mellor maneira, con música e gastronomía.
O Antroido viviu a pasada semana os seus últimos coletazos, nesta ocasión da man de varias actividades que tiveron esta festa como protagonista en escenarios como Chamoselo, Pontoibo ou na Vila. A boa compaña, os disfraces e as carautas, e tamén a boa comida, foron os aspectos comuns da man das tres xuntanzas das que as nosas cámaras foron protagonistas hai uns días. Comezamos en Pontoibo. Ali o colectivo de veciños e veciñas e mulleres do rural do barrio aproveitaban a noite do pasado venres para facer unha festa na que non faltaron os disfraces e, por suposto, algúns saborosos petiscos. Xa o sábado tocaba cocido freixós no Chamoselo, da man do tradicional xantar que cada ano por estas datas organizan dende o colectivo de Beira do Eume. Grelos, cachucha, moita diversión e conversas protagonizaron unha xuntanza na que tamén participaba Edil Lorena Tenreiro. E rematamos na Vila, ata onde o domingo se desplazaron as integrantes da Asociación Puntadas con Acarimo, tamén dunha nova xuntanza laneira. Entre puntos, las e agullas, houbo tempo tamén para os disfraces, as perrucas e as carautas, ademais de para compartir técnicas e consellos de ganchillo.
E se falamos de música non podemos esquecer mencionar o concerto que daba a pasada semana o gaiteiro Xoán Carlos Rilo na Casa do Peso. O mestre gaiteiro Xoán Carlos Rilo apostou por As Pontes dentro da súa xira presentación do terceiro volume do Ronsel do meu sentir, unha recompilación das distintas obras que este virtuoso compositor e intérprete estivo aglutinando en varios traballos e cos que pecha da man deste terceiro disco. A Casa do Peso foi o escenario onde se puido desfrutar do amplo repertorio do músico vizcaíno e que non deixou indiferente o seu público da man de muiñeiras, xotas ou alboradas que interpretou en directo. Pero Rilo non estivo sempre só sobre o escenario porque tamén contou coa compaña de varios músicos locais ben coñecidos. Así, dende os integrantes da agrupación Canabella ata o director da Rondalla Vila das Pontes e da Coral das Pontes, Xurxo Iglesias, compartiron protagonismo con este mestre da gaita. De feito, ata houbo sorpresa para o propio Iglesias, o que Rilo lle fixo entrega dunha partitura para incorporar o repertorio da propia Rondalla.
No outeiro da Musa Vela, Sensibilidade ou Camiño da Aldea foron algúns dos temas que soaron o venres na Casa do Peso e que volveron demostrar a gran calidade deste virtuoso da gaita e da composición, que malia non ser galego, desprende moito amor pola nosa terra. E falando de cultura, a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco celebraba esta semana unha nova edición do seu programa de lectura Relendo a Vida. A gaita galega copou o protagonismo do encontro esta semana do programa Relendo a Vida, e que a Biblioteca Municipal e o Centro de Información á Muller optaron por homenaxear o instrumento tradicional galego por excelencia con motivo do Día Internacional da Gaita, e que se conmemora neste caso o pasado 10 de marzo. Así ata a Biblioteca Municipal se desplazaba a mestra da modalidade de gaita da Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa Tamara Soto, toda unha experta na materia e que afondou en como se iniciou nesta modalidade musical e o porqué quixo facer da ensinanza deste instrumento o seu xeito de vida. A SEMADE tamén participaron neste encontro varias gaiteiras locais que abordaron as dificultades que tiveron a hora de aprender a tocar ou a entender partituras, pero tamén a satisfacción que supón o ser capaz de interpretar alboradas, xotas ou muiñeiras con auténtico virtuosismo. Por suposto, durante esta nova reunión de Relendo a Vida, falouse sobre os inicios deste instrumento, a súa relevancia non só na música galega, senón tamén noutros países, e a presenza e valor da muller neste mundo, con figuras como Cristina Pato ou Susana Seivane. E como xa é habitual dentro da programación da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco, este pasado xoves celebrábase unha nova edición dos Xoves na Biblia, as actividades destinadas ao público cativo. A Biblioteca Municipal Rivera Rouco tomou onte o relevo do escenario da Casa do Peso para acoller unha nova edición dos Xoves na Biblio e que tivo un nome de muller como protagonista, xa que ata as puntas se desplazaba Inma Soto coa súa inseparable Xela. E que Xela é unha nena defensora da natureza e de todo o que a comprende, en esta historia que leva por título Aventura na Fraga, volvía a quedar patente o gran papel que os máis pequenos da casa xogan a hora de coidar o noso entorno. Nesta ocasión, os nenos e nenas dos Xoves na Biblio non foron só meros espectadores dun conto, senón que tamén puideron participar nunha aventura que arrincou cunha misteriosa desaparición e cunha serie de pistas de orixe animal e vexetal que tiveron que seguir para atopar a resolución a importante misterio. Un día tranquilísimo, na casa de Xela. Estaban a preparar a xornada para cocer o pan. Mirad, había unha recendo. Gustamos o pan? O día de cocer o pan, co seu cheiriño, que ule moi ben, moi ben. Pois estaban na casa de Xela todos emocionados preparando esa xornada. O pai de Xela todo orgulloso da boliña que acababa de facer. E di todo fachendoso: a esta peza, a esta mestura de auga e fariña, botelle un pouco lévedo. E a masa medrou de medo. Xela e os seus irmáns debecen por probar aquel pan recén cocido, aqueles doces que están facendo no forno. E di a Xela que unha lambona. A quen máis lambona? Ai, tis lambona, Ai, que lambonciña. E tras desta entretida actividade, para os xoves que ven, tenemos nova visita da artista Alba Farto, que regresa co seu taller de lettering. A actividade que se vai desenvolver tamén na biblioteca está dirixida a maiores de 6 anos e contará con prazas limitadas, polo que é necesario inscribirse previamente na Biblioteca Municipal. Esta fin de semana, os amantes do teatro teñen unha cita nas Pontes porque comeza unha nova edición do ciclo de teatro amador. Os xeareiros e xeareiras do teatro están de noraboa e que mañá regresa a cita coa actuación non profesional. Regresa o ciclo de teatro amador do Concello das Pontes e que xa vai pola súa cuarta edición. O Departamento Municipal de Cultura, xunto co grupo local que máis ten teatro, volven a unar esforzos para dar vida a unha convocatoria que arrinca mañá mesmo e que contará coa participación de 4 compañías procedentes de diferentes concellos da contorna e incluso de outras comunidades autónomas. De feito, a agrupación Dame Cuerda Teatro de Pontedeume e a súa obra A Besta da Illa van ser as encargadas de abrir este ciclo mañá sobre o escenario da Lobi. Xa para o día 22 chega ás Pontes a produción O Xuizo, de Alentía Teatro, e pecharemos mes o sábado 29 co texto Agua de Celos, do grupo de Castrobol Ciollo Teatro. A mostra rematará o 5 de abril coa obra O Galego, a Mulata e o Negro da Asociación Cultural Cardume. Todas as funcións arrincarán ás 8 do serán, con entrada gratuita ata completar aforo. As localidades xa están a dispor da veciñanza na web aspontes.sacatoentrada.es e tamén se poderán recoller de balde na propia billeteira do Lobi o mesmo día de cada unha das funcións, unha hora antes do seu inicio. E cambiamos de asunto para falarlles de información deportiva, porque esta fin de semana celébrase unha nova edición da popular carreira de San Xosé.
Menos de 12 horas quedan para que a mítica carreira pedestre de San Xosé regrese ao seu escenario de toda a vida, a Fraga de Dona Rita, e que este ano o Departamento Municipal de Deportes abogaba por volverlle ese carácter tan particular a esta cita deportiva coa volta ao trazado da clásica subida a Cubeniña. 12 atletas de todas as idades vanse sumar a esta volta á tradición nunha convocatoria que celebra os seus 32 anos de idade e que pasa do habitual domingo á xornada de mañá sábado, con diferentes percorridos segundo a idade de cada un dos participantes. Así as cousas, ás 10:30 darás o pistoletazo de saída á proba absoluta, na que participarán todas as persoas anotadas maiores de 18 anos. Un percorrido de case 6,5 km de distancia polo entorno dos poboados da Fraga e do Barreiro, a propia Fraga de Dona Rita e Ribeira Nova ou a rúa Celso Emilio Ferreiro, co tradicional ascenso pola costa da Cubeliña con meta novamente na propia Fraga. Xa dende as 11:30 teremos as probas infantís que inaugurarán os biberóns con percorrido de 80 metros, seguidos das categorías sub-8 e sub-10, que deberán afrontar un percorrido de 300 metros. Ao seu remate teremos as probas sub-12, 14 e 16, con distancias que van dos 500 aos 2000 metros. O que sí que segue a tónica de outros anos serán os premios, con medallas para todos os participantes da categoría biberón e trofeos para os 3 primeiros corredores e corredoras nas categorías infantís. Xa na categoría xeral absoluta teremos 3 premios de 100, 200 e 300 euros para os atletas máis rápidos, tanto na proba absoluta masculina como na feminina, e trofeos para as categorías sub-18, sub-20, sub-23, senior e máster. A semana do primeiro pontes clasificado na xeral e a primeira pontesa levarán a maiores un trofeo propio e unha cesta de produtos locais. E seguimos falando de deportes porque esta fin de semana os amantes do motor teñen unha cita no circuito pontés coa celebración da primeira edición da Copa As Pontes de Motociclismo. O Concello das Pontes segue apostando polos deportes de motor e boa proba diso é a creación da Copa Concello das Pontes de Motociclismo que vende a anunciarse nas pasadas datas e que comezará esta fin de semana no circuito de velocidade pontés. A Copa Concello das Pontes de Motociclismo decidirase coas puntuacións acadadas en 3 xornadas que se disputarán no circuito durante este ano 2025. A primeira delas, a que terá lugar esta fin de semana. A seguinte xornada de competición, que se disputará na fin de semana do 6 e 7 de setembro, e unha terceira xornada de adestramentos puntuables na que quen dea a volta máis rápida en cada categoría conseguirá 5 puntos para a Copa e que se celebrará o 19 de abril. As categorías convocadas para participar son Minimotos, Minigp 110, Minimotard Infantil, GP Sport Criterium, Pitmotard 160, Pitmotard 190 e Supermoto, e xa conta con máis de 100 pilotos inscritos para esta primeira xornada de competición. O sábado 15 de marzo será o día destinado aos adestramentos, comezando ás 10 da mañá ata as 7 da tarde.
Xa o domingo 16 de marzo terá lugar a xornada competitiva dende as 11 da mañá ata as 4 da tarde. E antes de marchar, facemos un percorrido pola carteleira de cinema que nos ofrece esta fin de semana o Concello das Pontes na Casa do Peso. Cine de Óscar, o que chega hasta a fin de semana á pantalla da Casa do Peso e da manda producción Aún Estoy Aquí, que precisamente hai uns días sumaba un Óscar como mellor película internacional ao seu palmarés. O filme, dirixido por Walter Sales, ten como punto de partida o libro Aínda Estou Aquí, publicado en 2015 por Marcelo Rubens Paiva, un drama biográfico político baseado na vida do exdeputado Rubens Paiva, que nos anos 70 regresa ao Brasil despois de 6 anos de exilio e de ser vítima dun golpe de Estado 6 anos antes. Está todo el mundo hablando de nosotros. ¿No le has dicho a Vera lo que está pasando? ¡Mamá, nos estás mintiendo a todos! ¿Estás bien, mamá? Sí, cariño. Estoy bien. No hace falta que sonrían. ¿Por qué no? Me lo ha pedido el editor. ¿Qué le ha pedido? O sea, una foto menos feliz. Pues vamos a sonreír. O seu máis recente Óscar e tamén premios no Festival de Cine de Venecia nos Goya deste 2025 ou un Globo de Ouro para a súa actriz principal Fernanda Torres avalan esta produción que se proxectará mañá ás 7:30 e ás 10 da noite e tamén o domingo dende as 7:30 da tarde. E para os máis pequenos teremos tanto mañá como o domingo dende as 5 o filme de animación Mari Superchef, unha produción chegada dende Luxemburgo cunha nena que ten como aspiración principal dedicarse ao mundo da cociña. Oh, gracias. Vaya resfriado que tienes, mamá. Alguien tendrá que cocinar en esta casa. ¡Anastasia! ¿Dónde estás? Aquí. Casi me matas del susto. Sin mirar. Nunca antes había visto a nadie esconder la llave debajo de un felpudo. Toda cocina guarda sus secretos. Hierbas aromáticas de la costa. O sea que eres Anastasia. ¿Qué te traes con mi hija? Solo quería que le diera un mensaje a su abuela. ¿A mi abuela? Sí. Dile que todo va a salir bien. He soñado con este lugar. ¿Guspo? ¿No es donde naciste? Sí. ¿No hablas mucho de cómo era tu vida cuando eras pequeña? Es hora de ir a casa. ¿Tu antigua casa? No puedo creer que estemos haciendo esto. Puede parecer que está hecha trizas, pero sigue viva. ¡Vamos! Que eres muy insensata. Valiente. Me viene de familia. Todo saldrá bien. Como sempre, as localidades para calquera destas proxeccións xa están á venda na web www.aspontes.sacatoentrada.es. Ben, pois isto foi todo pola nosa parte. Ata aquí o que deu de si a actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. Nos marchamos xa, pero lembren que volvemos o vindeiro venres contra as 9:30 da noite. Pero se queren seguir informados, poden escoitar na Radio Municipal das Pontes no 107.5 da FM de luns a venres contra a 1:30 da tarde o espazo informativo As Pontes Hoxe. Tamén poden visitar a páxina web vive.aspontes.org ou consultar as diferentes redes sociais do Concello. Lembrámosles tamén que toda a programación da Radio Municipal está disponible nas diferentes plataformas de podcasting e que poden escoitar a radio en directo a través da páxina web vive.aspontes.org. Aproveitamos a ocasión para lembrarlles tamén que toda a programación da televisión municipal está disponible na nosa canle de YouTube RTVUM As Pontes. Reciban un cordial saúdo de todo o persoal do Servizo de Información Municipal que fixo posible este espazo e tamén de quen lles falou Pepe Capelán. Que teñan moi boa semana.